Conmoción nas Rías Baixas polo achado de dous cadáveres calcinados nun coche localizado nun camiño en Campo Lameiro. A falta de confirmación oficial todo apunta a que os corpos corresponden a unha parella que vivía en Moraña. O home era natural dese municipio e a muller de Caldas. Aínda que non se descarta ningunha hipótese, gaña forza a posibilidade de que se trate dun crime machista. Que tal, saúdos? De feito, o varón tiña antecedentes por violencia de xénero. Vémolo decontado despois dos titulares. A liberación da xunqueira da Gándara en Pontevedra está máis preto. O Concello e a Xunta de Galicia avanzaron nesta demanda municipal cun principio de acordo sobre o traslado das naves que o goberno galego posúe nesa zona. A Corporación de Rianxo aproba o proxecto para a remodelación do paseo marítimo entre o Castelo da Lúa e a Praia da Torre. Incluirá varias actuacións, entre elas a remodelación da pasarela que cruza a desembocadura do río Té ou a construción dunha zona de ocio infantil. Tamén traballos de recuperación no castelo. Localizada a cruz do miradoiro do Monte Xiabre de Vilagarcía, os operarios municipais recuperaron esta mañá este símbolo desaparecido hai agora unha semana. Confírmase, polo tanto, a teoría inicial que atribuía o roubo a un acto vandálico. Ribeira xa ten aberto o prazo de inscripción pro Ribeira Concilia. O programa de actividades busca a conciliación familiar durante esta tempada estival. Vaise desenvolver os meses de xullo e agosto e as familias interesadas poderán anotarse ata o vindeiro 12 de xuño. E o Multisport non só vai traer deporte a Pontevedra. O Concello ten deseñado unha programación chea de música e animación para facer a proposta aínda máis atractiva tanto para as 12.000 persoas que van pasar pola cidade como para a veciñanza. Unha programación entre o 20 e 29 de xuño que se completa coa celebración do Orgullo e coa inauguración da Bienal de Arte. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos cos detalles dese achado de dous cadáveres calcinados en Campo Lameiro. Conmoción nas Rías Baixas polo achado de dous cadáveres calcinados nun coche localizado nun camiño en Campo Lameiro. A falta de confirmación oficial todo apunta a que os corpos corresponden a unha parella que vivía en Moraña. O home era natural dese municipio e a muller de Caldas. Aínda que non se descarta ningunha hipótese, gaña forza a posibilidade de que se trate dun crime machista. Seica o varón tiña antecedentes por violencia de xénero. O coche foi localizado o sábado ao mediodía neste camiño forestal situado na contorna de Caneda, no concello de Campo Lameiro, unha zona que, aínda que retirada, non está especialmente afastada de algunhas vivendas. Foron unhas persoas que camiñaban por ali as que alertaron dos feitos ao ver a escena do vehículo totalmente calcinado coas dúas persoas falecidas. Segundo algunhas fontes, trataríase dunha parella que vivía en Moraña, el nativo dese municipio e ela natural de Caldas. Ambos levaban varios días desaparecidos. Con todo, fontes oficiais polo de agora evitan confirmar a súa identidade. Dende a subdelegación do Goberno en Pontevedra indican que o estado no que quedaron os corpos está dificultando os labores de identificación. Explican que tardarán varios días dado o grau de deterioro no que se atopan, así que para ter unha confirmación oficial da súa identidade haberá que recorrer ás probas de ADN. Esta mañá, pouco antes da chegada das cámaras de Canal Rías Baixas ao lugar dos feitos, unha unidade científica da Garda Civil traballaba na zona na recollida de algún indicio. Mentres a identificación dos corpos e a reconstrucción do ocorrido continúa, non se descarta ningunha hipótese. Con todo, cada vez vai gañando máis forza a posibilidade de estarmos ante un caso de violencia machista. Unha opción que cobraría peso se atendemos a como foron atopados os cadáveres. O da muller dentro do coche totalmente calcinado e o do home no exterior parcialmente queimado, segundo o relato de testemunhas da zona. Ademais, o home tería varias denuncias por violencia de xénero. Noticia desta mañá, localizada a cruz do miradoiro do Monte Xiabre de Vilagarcía. Os operarios municipais recuperaron este símbolo desaparecido hai agora unha semana. Apareceu na contorna do propio miradoiro. Tras unha primeira inspección ocular, o Concello decidiu levar a cabo unha roza perimetral sospeitando que a estrutura podía toparse no medio da vexetación, como así sucedeu finalmente. Confírmase, polo tanto, a teoría inicial que atribuía este roubo a un acto vandálico. A
A cruz non ten moito valor material, pero si sentimental e de testemunha, pois foi elaborada e instalada polos alumnos da Escola de Aprendices de Renfe hai varias décadas. Dedúcese que a estrutura foi zarandeada ata arrancala do soporte e lanzala logo ao baleiro. O Concello volverá a soldala e colocala no seu soporte nos vindeiros días. A liberación da xunqueira da Gándara en Pontevedra está máis preto. O Concello e a Xunta de Galicia avanzaron nesta demanda municipal cun principio de acordo sobre o traslado das naves que o goberno galego ten nesa zona. O Concello de Pontevedra e a Xunta avanzan cara á liberación da xunqueira da Gándara. Ambas administracións acadaron un preacordo para trasladar as dúas naves de titularidade autonómica que continúan neste espazo protexido. Unha parcela que é de infraestructuras, que esa parcela vais a abandonar e está decidido que vai a ir para o Salnés, concretamente para Barromeis, e despois hai outra parte de unha nave na que a Xunta fai arranxos dos vehículos de bombeiros do consorcio e tamén de algúns concellos, non? O que di o presidente que me pide unha parcela donde poder ubicar esa nave cando eles se vayan de aí. Agora o Concello está a espera de recibir máis información sobre as necesidades destes equipamentos para atopar a parcela máis acaída. Iso sí, a construción da nova nave correrá a cargo da Xunta. Como parte do acordo, o Concello asumirá a titularidade de 2 tramos de estradas autonómicas, dende o nó de entrada de Marín ata Estribela e na estrada de Campo Lameiro, entre a farmacia de Médico Ballina e a rotonda que conecta co vial inferior a Montecelo. Nos últimos tempos hubo un cambio, eu creo que a ben por parte da Xunta, que estuvo durante moitos anos pois, non sei, atrancando proxectos de Pontevedra, e que nos últimos tempos, tanto o tema de vivendas sociais, como da variante de Alba, como do polígono do Campiño, bueno, están mellorando, e nese sentido teño que decir que bueno, que é unha boa noticia para Pontevedra que haxa estes principios de acordo, non? Este foi un dos principios de acordo aos que chegaron Alfonso Rueda e Miguel Anxo Fernández Lores o pasado 19 de maio na visita que o presidente da Xunta realizou á Casa Consistorial. Tamén se abordou a asinatura dun convenio dotado de 3 millóns de euros para actuacións en instalacións deportivas e de saneamento. Segundo o alcalde, será o Concello quen decida e priorice estas intervencións. Hai unha previsión de actuar en rúas de Monteporreiro porque xa teñen moitos anos e os servicios están mal e é conveniente tamén hai algunha necesidade de actuar nas conexións dos edificios residuales e cousas dese tipo. Está o pabellón de Monteporreiro e hai outras posibilidades de actuar en saneamento na propia cidade, pero que non vou a decir porque depende tamén de máis cousas, non? A ampliación do polígono industrial do Campiño que continúa o seu camiño administrativo e o traspaso da unidade asistencial de drogodependencia sobre a que a Xunta mantén a súa intención de asumir por completo a súa xestión foron outras cuestións que estiveron sobre a mesa. E Cambados quere reactivar canto antes o proxecto da Praza de Abastos que leva anos paralizado. Agora que Portos deu o visto bo ao plan especial, a Xunta comprométese a financiar a reforma do mercado xunto con fondos do Goberno Central. A gran novidade é que agora todas as administracións están de acordo en darlle unha volta a ese proxecto, apostando pola reforma da actual praza no canto de construir un novo edificio. A reforma da Praza de Abastos de Cambados semella o conto de nunca acabar, pero desta volta parece que comeza a verse a luz ao final do túnel. Tras case unha década a voltas co proxecto e co plan especial de Portos encarando xa a súa última fase, o Concello quere reactivar canto antes este asunto. O Goberno local reuniuse co Conselleiro de Emprego e Comercio que trasladou a vontade da Xunta de manter o financiamento comprometido pro mercado, xunto con fondos do Goberno Central. Fomos a plantexar, agora que o plan especial do Porto está xa na súa última fase, pendiente nada máis que de un informe técnico, pois que reactivar a construción da Praza de Abastos e, sobre todo, a finalidade principal era ver se mantén ese compromiso de financiación que tiñamos conveniado en ese convenio antigo.
A resposta foi favorable por parte da Administración. Bueno, eles nos deron algunhas indicacións. O primeiro é facer un estudio de diagnose da situación actual da Praza de Abastos e hacia onde queremos que vaya. E parece que todos queren que vaya pro mesmo lado agora. En vez de apostar pola construción dun novo edificio, sei que a todos coinciden en que o mellor é rehabilitar o actual mercado. Son partidarios de que en vez de unha nova edificación se arranxe a Praza de Abastos actual. Opción que nós, dende logo, non descartamos. Por qué? Porque o proxecto que hai, de todos modos, habría que remodelalo. Primeiro, porque as alturas que ten, ese proxecto foi feito antes do plan especial, é dicir, non sería encaixable dentro do actual plan especial, e tamén porque, bueno, pues, a Praza de Abastos que temos realmente non ten un valor patrimonial que o mellor pode interesar conservar. Por outra banda, o Concello tamén está a facer xestións para avanzar na ampliación do polígono de Sete Pías, un proxecto que precisa de cambios urbanísticos. Das posibles solucións, a proposta da Xunta é que o Concello faga unha modificación puntual das súas normas subsidiarias. Nos recomendaron que formos por esta segunda vía, por ser moito máis áxil e máis fácil de tramitar. Non lle viron ningún inconveniente, dado que o parque empresarial non está afectado por nada, nin por patrimonio, nin por augas, entón calculan que podría ser un trámite relativamente rápido dentro da lentitude que teñen os trámites burocráticos nos que interveñen varias administracións. E, bueno, nos vamos a decantar por esa vía. Agora contactarei de novo co delegado de Zona Franca para asinar o convenio e poñernos en marcha. A idea é poder ampliar o polígono en máis de 230.000 metros cadrados. E a Corporación de Rianxo aproba o proxecto para a remodelación do paseo marítimo entre o Castelo da Lúa e a Praia da Torre. O proxecto, que está valorado nuns 190.000 euros, vai incluir varias actuacións. Entre elas atópase a remodelación da pasarela que cruza a desembocadura do río Té e a construción dunha zona de ocio infantil xunto á Praia da Torre. Tamén se contemplan traballos de recuperación no Castelo da Lúa. O goberno rianxeiro sacou adiante co apoio do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Socialista o proxecto de remodelación do paseo marítimo entre o Castelo da Lúa e a Praia da Torre. Segundo informou o alcalde Julián Bustelo, a actuación ten como finalidade a renovación do firme do paseo marítimo no entorno da fortaleza, a renovación do mobiliario urbano, a rehabilitación da pasarela existente sobre o río Té e a creación dunha zona de ocio infantil a carón da Praia da Torre. Ten unha serie de características polo entorno no que se desenvolve, pois ten ademais a particularidade de pasar prácticamente por encima duns restos arqueolóxicos da envergadura dun castelo, dunha fortaleza, non? Entón vamos a empezar por esta zona, unha zona que tamén adoece pois destas deficiencias que antes mencionaba, en a que ademais dá inicio unha pasarela, non, que permite pois pasar a desembocadura do río cara á Praia da Torre. Por tanto, todos estes elementos foron os que nos animaron a comezar por este punto, atendendo, pois como comentaba, a cuestións que teñen que ver coa mellora do pavimento, renovación de mobiliario urbano. Pero a actuación levará tamén aparellado unha serie de obras que terán como obxectivo a recuperación do foso defensivo da fortaleza e a creación dunha zona de acceso aos restos do castelo dende o paseo, optimizando así a divulgación dos valores culturais, históricos, arqueolóxicos e arquitectónicos deste enclave. O que pretendemos facer será retirar eses sedimentos, incluso ese lixo que se foi acumulando nese foso, para tamén recuperar un pouco unha visión máis fiel ao original do enclave, para que tamén as persoas que se achegan a este punto para conocer o castelo pois que poidan comprender mellor o elemento patrimonial e entender tamén mellor a súa localización, dotar o elemento patrimonial dun novo acceso a través desta pasarela que antes comentaba, con a máis mínima incidencia sobre o elemento patrimonial, pero facilitando o acceso das persoas ao mismo, pois para poder, no marco de algunha visita guiada, no marco de algún evento, pois poder achegarse pois directamente aos restos para ollalos con máis detalle, non? O proxecto conta cun investimento duns 190.000 euros, que o Concello financiará parte con fondos propios e outra parte con aportacións de outras administracións, entre elas a Deputación da Coruña.
E a Marea de Noia presenta un escrito no Concello solicitándolle ao Executivo que teña a ben manter a piscina aberta no horario de mediodía en consonancia coa ordenanza vixente e co dereito das persoas usuarias. Dende a formación sinalan que a ordenanza municipal non contempla o peche da piscina durante o mediodía e mesmo existe un bono de mañá que garante o acceso ás instalacións ata as 3 da tarde. Para eles, esta medida carece de xustificación normativa e ademais prexudica claramente a veciñanza usuaria deste servizo. Pero o voceiro desta formación, Manolo Seijas, esta situación é un exemplo máis no desmantelamento progresivo da piscina municipal en termos de xestión, a pesar de que nos últimos tempos se aumentaron as horas de traballo de boa parte do persoal. Por esta razón, reclaman ao Concello que realice unha revisión en profundidade da súa xestión cun modelo que aposte por servizos públicos de calidade e sustentables no tempo. E a volta da publicidade coñecemos os detalles da programación paralela que organizou o Concello de Pontevedra para celebrar nos días que a cidade vai acoller os mundiais de triatlón. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Máis de 30 cociñeiros de toda España participan na iniciativa Estrelas Solidarias no Camiño, promovida polo restaurante O Barqueiro de Negreira. Trátase dunha experiencia inmersiva para dar a coñecer non só o potencial gastronómico de Galicia, senón tamén a calidade da súa materia prima. Unha trintena de cociñeiros e sumillers que suman entre todos máis de 60 estrelas Michelin percorren Galicia estes días no marco da iniciativa solidaria Estrelas no Camiño. Comezaron o percorrido esta mañá no criadoiro de semente do Freixo, onde tiveron ocasión de coñecer o proceso para a obtención da cría da meixa, que posteriormente sementaron na praia de Testal, acompañados polas mariscadoras da Confraría de Noia. Unha visita a primeira hora ao criadero, onde puderon ver como se elaboran, como se fan esas crías, esas larvas, poslarvas e semente que ahora vamos a sementar nos bancos e que fan que a produción sea sostible, artesanal e de calidade. Eso, gracias por poñer este altavoz tan importante para nós, por poñer o produto galego no lugar que se merece, non? No lugar de Galicia e de calidade. Trinidade de tres dos cociñeiros que ademais van encantados porque quedaron eso da cría non o viran nunca, eles collen o produto pero moitas veces non saben onde sale, todo viron onde salía, como se creaba e todos van encantados. Esta experiencia inmersiva promovida por Turismo de Galicia ten por obxectivo poñer en valor o potencial gastronómico e a calidade do produto galego. É unha satisfacción poderlles facer unha inmersión Galicia Calidade e que coñezan un dos produtos máis extraordinarios cos que conta a gastronomía galega, que son as ameixas e os berberechos. A través de Galicia Calidade, hoxe puideron coñecer unha depuradora, van coñecer a lonxa e tamén van coñecer todo o proceso deste bivalvo. Nese sentido, van agora asistir a unha plantación de cría e van coñecer como despois as mariscadoras como poden despois vai medrar o produto e ao final como se vai consumir e como vai chegar a estas mesas de estrelas Michelin. A iniciativa ten tamén unha vertente solidaria, posto que todos os fondos recadados a través da feira gastronómica celebrada na finca Casa Barqueiro en Gonte irán destinados á Asociación Pro Saúde Mental A Creba e á Fundación de Persoas con Discapacidade Intelectual da comarca da Barcala. A Xunta recoñece as campañas extraordinarias de dinamización comercial dun total de 5 centros comerciais abertos polo seu carácter innovador, a calidade das accións e o impacto no tecido comercial local. Entre eses 5 seleccionados atópanse 2 da comarca do Barbanza, neste caso a Asociación Boirense de Empresas e a Asociación Rianxeira de Empresarios. Estas dúas entidades, que forman parte dos 54 centros comerciais abertos de toda Galicia, resultaron beneficiarios da convocatoria de axudas deste ano cun investimento global de 2,7 millóns de euros. As outras 3 entidades seleccionadas foron o Centro Comercial Estrela de Marín, o Centro Comercial Aberto de Ferrol e a Cisa Ribadeo. Cambiamos de asunto. Ribeira ten aberto xa o prazo de inscripción pro Ribeira Concilia, o programa de actividades municipais que busca a conciliación familiar durante esta tempada estival. Desenvolverase nos meses de xullo e agosto e as familias interesadas poden anotarse ata o vindeiro día 12.
Un ano máis, Ribeira pon en marcha o prazo de inscripción para os campamentos de verán, o programa de actividades municipais que busca a conciliación familiar durante a tempada estival. Dirixido a nenos de 3 a 12 anos, desenvolverase durante os meses de xullo e agosto. A oferta volverá a ser o campamento de verán Xoga con Nós, do 1 de xullo ao 29 de agosto, o campamento de inglés Samercán, tamén do 1 de xullo ao 29 de agosto, e o campamento urbano, que se prolongará do 23 ao 30 de xuño e do 1 ao 5 de setembro. Con el objetivo de que los más pequeños pasen unas vacaciones de ocio y diversión aprendiendo contenidos de todo tipo. El mes de julio vamos a mostrar a los niños y niñas la importancia de la riqueza arqueológica y cultural de nuestro municipio. Así, de forma lúdica, aprenderán sobre las distintas culturas que han vivido aquí, cómo se alimentaban, cómo vivían, nuestra historia, en otras palabras. Y el mes de agosto, como no podía ser de otra manera, en un concello que sabe amar, la temática va a ser denominada el mes de agosto Explora Mar, centrando, como pueden imaginarse todos ustedes, en una temática en la que vamos a explicar todo lo que nos da el mar y, sobre todo, a cuidar nuestro mar desde la infancia. As familias interesadas en cada unha das opcións xa poden inscribirse. O prazo para anotarse prolongarase ata o 12 de xuño, ben de forma presencial na Oficina de Atención ao Cidadán ou ben de xeito telemático a través da web ribeira.gal. Que están colgadas na páxina web na área de servicios sociais. Hai un apartado que pon Ribeira Concilia, que é o nome marco do programa, e aí están todas as normas, as liquidacións, a preinscripción e os requisitos por idades das respectivas accións e a posibilidade de que as familias marquen o horario preferente para nos organizar a actividade do madruga e do comedor, porque en función dos grupos organizaremos eses servizos importantes para as familias poder conciliar, que é un dos obxectos principales deste programa. Os prezos varían en función da escolla, variando dende os 42 aos 200, uns prezos similares aos da edición anterior. Todos os campamentos desenvolveránse de 9 da mañá a 2 da tarde, tendo como base as instalacións do CEIP ou grupo. Para aquelas familias que o precisen, tamén se ofertará o servizo madruga. Bueno, pois moi relacionado tamén con este asunto da conciliación, o Concello de Boiro saca unha nova liña de axudas e subvencións de conciliación e dinamización demográfica destinadas ás familias con fillos menores dun ano para fomentar o crecemento demográfico. Estas axudas económicas estarán dotadas dun orzamento de 3.000 euros e estarán dirixidas a sufragar os gastos asociados ao cuidado dos bebés. As subvencións poderán cubrir os gastos de alimentación infantil, produtos de higiene ou mobiliario para bebés. O Concello prevé publicar as bases da convocatoria nas vindeiras semanas e as familias contarán cun prazo de 3 meses para presentar as súas solicitudes. A xustificación das axudas farase coa presentación dos tickets dos que se sufragará ao redor dun 40% do importe total ata un máximo de 300 euros por familia. O mercado de abastos de Pontevedra será o escenario da gran final da 8ª edición de En Aspace Cociñamos Xuntos. A cita reunirá este mércores os 8 finalistas na cidade. Son os gañadores das semifinais que se celebraron en Pontevedra, Vigo, Lugo e A Coruña. Pensado pois con moito cariño, con moito amor e que creo que traballa nos valores que promovemos dende este concello. Antes de nada, pois a inclusión, a intentarmos ser un concello que garanta o benestar de todas as persoas independentemente da súa condición, e logo me alegra especialmente que escolleran para programar o mercado de abastos de Pontevedra, que creo que é un lugar emblemático no que estamos empezando a facer moitas cousas e moitas máis virán. O xurado que comentaba antes Ana vai a valorar pois tanto o sabor do plato, como a presentación, como a armonía da receita, como, sobre todo, algo que é moi importante para nós, que as persoas con parálise cerebral poidan participar activamente na elaboración do plato. O que favorecemos é a participación das persoas. Queremos mostrar que as persoas con parálise cerebral son persoas con capacidade para facer calquera cousa que se propoñen. Sempre vai a ser necesario contar con apoios, pero poden facer calquera actividade que se presente.
A final comezará ás 12 do mediodía e os participantes estarán ata a 1 para presentar o mesmo prato co que chegaron á final. Como requisito, as receitas terán que estar baseadas en conservas de atún, sardiñas ou agullas. Haberá elaboracións tradicionais e outros serán pratos texturizados ou triturados. Dos 8 finalistas, só 2 parellas ou tríos serán os gañadores. De valorar as elaboracións encargarase un xurado profesional. Estará formado por Julio Mato, cociñeiro e presentador de A Voltas co Prato, Iñaki Bretal, chef do restaurante Eirado da Leña, e Juan Permuy, blogueiro en El hambre con las ganas de beber. O Multisport non son chera Pontevedra do mellor triatlón. O Concello ten deseñado unha programación paralela chea de música e animación para facer a proposta aínda máis atractiva tanto para as 12.000 persoas que pasarán pola cidade entre o 20 e o 29 de xuño como para a veciñanza. Unha programación propia que se completa coa celebración do Orgullo e coa inauguración da Bienal de Arte. Pontevedra volverá a converter nunha festa máis aló do deporte a súa cita co Campeonato do Mundo de Triatlón 2025. A cidade ten preparada unha ampla programación cultural paralela con música e animación. Por algo repiten aquí, é dicir, a xente ven aquí porque hai unhas actividades paralelas absolutamente increíbles e aparte de facer a práctica deportiva, pues tamén a xente disfruta e logo desfrutar do país, das Rías Baixas, de Galicia, pena, porque isto non é só de Pontevedra, sino que estamos posicionando a Pontevedra, pero no mundo, e cando posicionamos a Pontevedra, posicionamos a provincia de Pontevedra, as Rías Baixas e a Galicia en xeral, non? A cita comezará o venres 20 de xuño ás 6:30 da tarde coa cerimonia de apertura que correrá a cargo da compañía pontevedresa Pablo Méndez Performance. Ata o 29 actuarán tamén Javier Lago, La Mosca Valiente, Cora ou Green Hot Peppers. O broche final porán o día 29 Broken Pitch e Liorta, a banda do triatleta Javi Gómez Noya. Na clausura vai actuar o grupo Liorta con Xavi Gómez Noya, que non compite nas carreiras, pero que vai actuar co seu grupo Liorta. Unha festa do deporte, pero que queremos que toda a xente que se acerque a Pontevedra, todos os deportistas e visitantes, pois que conozan tamén a nosa cultura e, por lo tanto, vamos a facer unha aposta tamén pola cultura galega e tamén pola música e pola cultura locales, non? Este Multisport 2025 coincide tamén con 2 citas na cidade. Unha delas, a celebración do Orgullo, con propostas como a actuación de Mondra o día 27, a Feira Marica ou o Festival de Cinema Ambienta. A outra, o arranque da Bienal Internacional de Arte, que contempla accións como unha proxección con música sobre a peregrina polo artista francés Patrick Warrener. Este Multisport ten unhas características especiais porque coincide coa celebración tamén do Orgullo, que vai haber toda unha programación paralela impresionante, de aposta pola diversidade en xeral, e tamén coincidirá coa inauguración da Bienal Internacional de Arte, que ten tamén actividades paralelas con algún tipo de proxección lumínica na peregrina, etc. A programación reúne 25 puntos de interés entre concertos de distintos formatos, arte e convocatorias relacionadas coa cultura LGTB. Todo para facer aínda máis atractiva esta cita internacional que traerá ata a cidade a máis de 12.000 persoas. No Deportivo, a Guiño acollerá esta vindeira fin de semana 7 e 8 de xuño Campeonato Galego de Traíñas nas categorías absoluta e de veteranos, tanto masculinas como femininas. A regata está organizada polo Club de Remo de Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Remo e co patrocinio do Concello de Ribeira. Na proba agárdanse uns 600 remeiros procedentes de clubes de toda Galicia que competirán entre eles por facerse coa bandeira. O sábado a partir das 5 da tarde desenvolveránse as probas clasificatorias e o domingo, a partir das 11, disputaránse as finais. Seguimos agora con fútbol. Esta pasada fin de semana tamén se disputaba en Ribeira, nas instalacións do Complexo Deportivo da Fieiteira, unha nova edición da Copa Sálvora que organiza o Cidade de Ribeira. Como é habitual, o campeonato reuniu a clubes da comarca e de fora dela. En competición, as categorías pre-Benxamín, Benxamín e Alevín. O vencedor nesta última categoría foi o Conxo, que venceu na final ao Xuventude de Oroso. Na categoría pre-Benxamín, o triunfo foi para o Vitoria e o subcampeonato no torneo
torneo tamén para o Xuventude de Oroso. En canto á categoría Benxamín, a vitoria foi para o equipo anfitrión, o Cidade de Ribeira, que vencía na final o Atlético Oleiros. A Copa Sálvora terá continuidade tamén a vindeira fin de semana, os días 7 e 8. Nesta ocasión, a competición reunirá os equipos da categoría infantil. Conta atrás para a quinta edición da Copa Ribadumia. A cita reunirá no municipio 90 equipos das categorías infantil e benxamín. Vaise a celebrar no campo de fútbol da Senra en 2 fins de semana, a do 13 ao 15 e a do 20 ao 22 de xuño. Un torneo de fútbol base que se consolida no calendario deportivo coa visita de clubes chegados de distintos puntos de España e tamén do panorama internacional. Na parte infantil participarán 36 equipos, que é unha cifra de récord. Este ano súmanse Atlético de Madrid e o Español, que se suman a outros como o Celta ou o Porto. Canda eles, unha das grandes novidades desta edición, o Shelbourne de Irlanda. No torneo de benxamís mobilízanse 54 equipos, co Sevilla como gran novidade. Na parte internacional salienta o Dallas dos Estados Unidos e o Fursan Hispania de Dubai. A previsión é que por Ribadumia pasarán nestas 2 fins de semana unhas 5.000 persoas. Un reto inmenso a organización de tantísimos partidos e non sería posible sin a axuda de todos. Despois, bueno, os grandes protagonistas, en este caso, pois son os nenos. Este ano as categorías benxamín e infantil son desos que vades a disfrutar. A especial idiosincrasia deste torneo pois leva a competir equipos modestos con outros equipos de clubes de gran renombre a nivel nacional e internacional. Entonces, para os nenos de Ribadumia, os nenos de outros clubes igualmente modestos, pois supón un gran aliento, un gran aliciente o poder enfrentarse a equipos que de outro modo pois non poderían facelo, non? Entonces, bueno, que só desexamos que disfruten. E máis de 400 participantes deronse cita na 7ª edición da Mini BTT Concello de Ribadumia. A cita tivo lugar este pasado domingo no campo de fútbol de Leiro. Ali desenvolvéronse as distintas probas de diferentes categorías de rapazada de entre 4 e 14 anos. Esta Mini BTT está organizada polo Club Ciclista de Ribadumia, coa colaboración entre outros do Concello, a Deputación de Pontevedra e a Federación Galega de Ciclismo. Con imaxes deste evento deportivo en Ribadumia, marchamos.